Moi boas noites e sean benvidas e benvidos á información en Estrada Televisión neste xoves marcado pola homenaxe a unha estradense de pro, Betty Millarengo, unha homenaxe que xa arestora debeu rematar en canto a misa que se oficiaba aquí na Estrada e posteriormente a inauguración da exposición na que, lóxicamente, se fai un percorrido pola vida de unha muller que se dedicou ao mundo das artes e que, ademais, era ou presumía de ser estradense de pro. Iso é unha das novas do día, pero lóxicamente temos outra, porque hoxe hai pleno e, ademais deso, unha nova que ven de surxir inmediatamente, e é que a Xunta de Galicia actuará no enlace coa autopista entre Santiago e Ourense, pasando por la liña altura precisamente do municipio estradense. De todo eso falaremos con José López Campos, o voceiro do Partido Popular e deputado tamén popular no Parlamento galego, xa que arestora está xa no pleno, pero nos tiñamos unha entrevista previa con el para analizar polo miedo as situacións que se producen con esa nova acción e, por suposto, tamén para falar do propio pleno. Agora, digo, entramos xa en materia informativa, será logo de recopilar, como sempre en titulares, os principais argumentos que a partir de agora conforman este tempo de información. E unha vez estén finalizadas esas obras de reposición de servicios, inmediatamente despois, e eu estou convencido que será durante este ano 2010, pois se rematará ese último treito do enlace e podremos decir que a estrada estará comunicada cunha infraestructura como é pois, a infraestructura autovía o tramo de autopista Santiago-Galicia. De aí iremos vendo sempre, a non ser que sean grandes zonas industriales como pode ser o Alto da Cruz, que xa son zonas industriales bastante grandes, que esas se legalizarían prácticamente todas a través de un plan parcial, se terían unha solución de legalidade, o cual é unha noticia excelente. As naves individuais ailladas, pois, caso a caso, tamén se abra porta a súa posible legalización. Hai que tomar as cousas con cautela. O Concello da Estrada celebra pleno ordinario. Ten exactamente 5 puntos na orde do día. O máis importante, a aprobación do ditame da Comisión Informativa de Cultura relativa á moción do Partido Popular sobre o reintegro da documentación transferida a outras institucións e pertencente ao antigo Instituto da Estrada nas súas distintas denominacións. Homenaxe a Betty Millarengo. Organízase unha misa na igrexa de San Paio e posteriormente ábrese unha exposición na sala Caixa Nova. Se en cada momento importante da túa vida necesitas saber que non estás só, que hai alguén pensando en ti, na túa familia, no teu traballo, nas túas ilusións, no teu futuro. O que necesitas é estar seguro. Basicamente en ti. En Seguro San Martín preocupámonos por garantir a túa seguridade. Para sobrevivir. Seguro San Martín, a confianza nun seguro. Como lles decíamos, comezando este tempo de información, hoxe temos un invitado moi especial por partida doble e case triple, entre outras cousas, porque hoxe temos pleno, pero tamén viña de saltar a nova de que a Xunta de Galicia fará o posible para xa facer definitivamente ese enlace
coa autopista na zona de Orazo. Contábanllo, ou dicíanllo, o deputado popular José López Campos, voceiro tamén do Partido Popular no Concello da Estrada, e que ten a xentileza de atoparse no noso estudio, pois eso, momentos antes de que principie o pleno. Por lo tanto, agradecémoslle unha vez máis a deferencia con Estrada Televisión e empezamos, señor López Campos, pola última parte, e é nada máis nada menos que ese anuncio do enlace final, parece ser que sí, da APE. Pois sí, eso parece, o enlace final, o desenlace final, digamos, desta novela que, desde logo, pois, eu creo que xa non ten noticia. O sea, non é noticia porque eu son consciente de que todos os veciños e veciñas da Estrada pois levan xa, seguramente moitos olvidaron xa de cando foi aquela licitación desa obra no ano 2003, unha obra que, bueno, pois nos daba a posibilidade de facer un enlace directo da autopista Santiago-Lalín-Ourense ata a Estrada, pola zona da Gar. O que pasa é que, bueno, pois unha vez máis se ven a demostrar que, bueno, pois unha das cousas máis peores que lle pudo pasar a Estrada nos últimos anos foi ese paso polo bipartito durante 4 anos no goberno, non? Un tema tan sencillo que eu creo que é un pouco de voluntad política e de interés e sobre todo de, pois, ganas de defender cada un o seu, neste caso, pois, como a mí me corresponde defender a Estrada, pois eu creo que era simplemente xestionar, agilizar e buscar un pouco de sensibilidade neste tema. Eu quero recordar que é unha infraestructura que se contratou no ano 2003, fai xa 7 anos, que ten un orzamento de 2,7 millóns de euros, 450 millóns de antiguas pesetas para un ramal de 4 kilómetros e que por escasos 300 metros ese ramal está sin conectar o acceso da autovía. Eu tuve unha oportunidade de estar varias veces ali. Eu perdínme nese acceso. E eu tamén, a primeira vez, e de velo in situ, e a verdade é que, bueno, eu entendo que calquer persona normal, calquer veciño da Estrada, non sea capaz de comprender os motivos. Está feita a excavación, está feita a expropiación, e falta simplemente, pois, facer o que é o firme da calzada en 300 metros, non? Bueno, pois, é un tema de un problema que había no seu momento co Ministerio. O Ministerio non autorizaba o ramal de acceso da autopista a esa saída hacia a Estrada e ao final despois houve un problema tamén cos veciños. A Xunta de Galicia firmou no mes de xaneiro un convenio co Concello de Silleda por importe de 390.000 euros para repoñer todos os servicios e dar cumpridas respostas a todas as demandas de veciños que se veían afectados, e unha vez estén finalizadas esas obras de reposición de servicios, inmediatamente despois, e eu estou convencido que será durante este ano 2010, pois se rematará ese último treito do enlace e podremos decir que a Estrada estará comunicada cunha infraestructura como é, pois, a infraestructura autovía, o tramo da autopista Santiago-Lalín e despois de Lalín hasta Ourense en autovía para comunicarnos a camiseta, non? Un pequeno avance para Galicia, pois un gran avance para a Estrada en materia de infraestructuras que eu creo que é legítimo, desde logo, defender os nosos intereses e, xa digo, non vendelo como un logro porque non ten vendedura posible. Isto é algo inexplicable e, desde logo, pois, socava a credibilidade dos políticos, non? Que moitas veces pois non somos capaces de explicar estes temas e de como chegan a acontecer como acontecen. Está claro que hai que ter un pouco de vontade e un pouco de intuición e de ganas de xestionar para poder solucionar as cousas por si solas. O que está demostrado é que na Estrada as cousas por si solas non andan, igual que en calquer outro sitio. Pois é unha boa nova, entre outras cousas, repito, porque xa non me perderei máis na saída, pero tamén ao mesmo tempo porque de alguma maneira créase unha zona, unha infraestructura que é vital tamén á hora de conectar a Estrada decentemente cas grandes vías de comunicación de Galicia. Bueno, agora mesmo, sobre o que temos e no mapa das infraestructuras, desde logo, a Estrada está totalmente esquecida. Nós collemos un mapa de Galicia e eu lle digo aos nosos ointes que fagan ese exercicio un día, que collen un mapa de Galicia, que vexan o puntiño onde se señala a Estrada. Estamos no centro, no corazón de Galicia, sin embargo, todas as infraestructuras pues, escapan radicalmente do noso concello. Entón, ese é un primeiro paso. Son as dúas grandes infraestructuras que temos que pelexar por elas, a autovía Santiago-Estrada, que nos unirá, e eu quero recordarlo, porque mellor a veces tamén perdemos un pouco a perspectiva, non? O proxecto autovía Santiago, a Estrada, Forcarei, Cerdedo é un proxecto que eu creo que vai ser o máis importante na historia da Estrada. Eu digo porque continuando esa autovía hasta Cerdedo e Forcarei e esperando que se faga a autovía Pontevedra-Lugo, o que vamos a conseguir é que con esa infraestructura a Estrada este comunicada cas 8 grandes cidades de Galicia por autopista ou autovía. Eu creo que eso é pensar en vertebrar o territorio, eso é pensar en futuro, non? E saber que o día de mañán
nós, os nosos fillos e os nosos netos, porque é unha infraestructura que ven para moitos anos, vamos a ser un concello privilexiado no centro de Galicia, que estaremos a menos de 50 minutos por unha vía de altas prestacións, non por unha carretera convencional, comunicado ca 7 grandes cidades, comunicado ca Meseta e comunicado, en definitiva, co mundo exterior, non? E eu creo que é un fito histórico e polo que debemos de pelexar, aínda que algúns, por desgracia, pues, non sexan capaces de ver máis alá da súa nariz e só vexan tintes políticos e pedras no camiño para intentar pues, rentabilizar ou ganar un puñado de votos. Eu creo que nós temos as cousas claras, e independentemente do coste político que poida ter ou non, eu creo que o Partido Popular empezou unha nova andaina e fai 3 anos desde que estamos ao frente do partido e eu teño as cousas moi claras. Temos que traballar, temos que defender os nosos intereses, nadie vai a mirar por nós se nós non miramos pola estrada, e os que estemos en cada momento pues, somos os que temos que defender as cousas como uñas e dentes e saber que por encima de calquera outra cousa non somos políticos e non somos galegos e non somos estradenses, non? E eu creo que ese é unha das cousas fundamentales que temos que ter claras. Outro punto de referencia é hoxe mesmo, por eso está usted aquí, entre outras cousas, o pleno, un pleno no que o Partido Popular presentaba unha moción para a recuperación de unha determinada documentación, en fin, un pleno que en principio tamén parecía de trámite, pero que pode que hacer con ese tema. Bueno, unha vez máis, ainda que parece curioso, non? Pero neste pleno de hoxe, nun pleno que van alá pues, casi 6 semanas desde que celebramos o último, pues, o único que ten que aportar o goberno a esa sesión plenaria pues, é un punto na orde do día, e que por encima parece ser, según todos os indicios, que por problemas na parroquia de Moreira, por problemas de última hora, pues, se vai a caer ou van a retirar da orde do día. Por tanto, o único punto que vai a ir no pleno é unha moción do Partido Popular, non? Eu creo que eso deixa ben as claras pues, cal é o ritmo de traballo que ten este goberno, que desde logo pues, non se caracteriza pola súa capacidade nin polo seu capacidade de esforzo nin de traballo, e iso se reflexa tamén nas ordes do día dos plenos que, como ben recordaredes, eu xa critiquei en varias ocasións de que, bueno, son desde logo a min hasta me dá vergonza que nos convoquen algunha vez a un pleno con un punto só na orde do día, cando hai tantos temas importantes que tratar. E, por lo tanto, pues, dotaremos o pleno de contenidos no que é o apartado no que a oposición pode ter encaixe, que é mocións urxentes, que presentaremos tamén algunha moción urxente, e no capítulo robos e preguntas, pues, o que lle toca a oposición, fiscalizar o goberno e preguntarlle por determinados temas que están de actualidade e que preocupan os veciños, e pues, nós temos que estar nesa liña de traballo e de fiscalización. Pode anticiparme unha pregunta, porque cando estén os nosos televidentes vendo este informativo estará celebrando o pleno neste momento, por lo tanto, hoxe non poderemos informarlle desas preguntas. Sí, bueno, o problema que ten este sistema é que é un sistema perverso, non? E ti que conoces, e seguro moitos ointes que estuveron en algunha sesión plenaria saben que, bueno, pues para o goberno é un problema un pleno, e para a oposición pues, é o momento de buscar un enfrontamento cara a cara, de medirse políticamente co rival e de ver un pouco cales son os proxectos de cada un, non? Neste caso, bueno, pues, temos a desgracia de que temos un goberno que eu creo que das últimas 150 ou 200 preguntas que se lle fixeron desde a oposición, neste caso do Partido Popular, non contestou a ninguna. O recurrente contestaremos por escrito, bueno, con un talante pouco democrático e desde logo pues, algo chulesco, non? Intentando pues, ningunear o traballo da oposición. Nós non vamos a cegar no empeño, teño claro cal é o noso papel e polo tanto seguiremos aí, e nesa línea vamos a seguir neste pleno pues, preguntándolle por temas que son de importancia e de actualidade, como pode ser as declaracións que saíren estes días do subdelegado do goberno dicindo que o goberno de España non ten ningún tipo de competencia nas obras que solicitan os veciños na parroquia de Agar para un tronque ca autovía, o cual é radicalmente falso, eu só vou a dar un dato, pero eu quero dicir que cando hai que afectar a unha carretera nacional, unha carretera que é competencia e titularidade do Ministerio, o Ministerio ten que autorizar, non só autorizar esa obra, senón que ten que dar as directrices, ten que dicir como se ten que facer. Quen dixo como se tiña que facer ese tronque foi o propio Ministerio. Si queren correxilo, o que teremos que solicitarlle é o Ministerio que corrixe ese proxecto. O que non podemos facer é solicitarlle a Xunta de Galicia, que non ten competencias. Entón, bueno, si é certo que este goberno, pues, eu creo que ten máis garra de oposición que de goberno. Parece que está pendiente sempre de intentar desgastar o Partido Popular, de intentar desgastar a López Campos, a min, no papel que me toca como diputado no Parlamento de Galicia, sustentando o goberno, e bueno, pues, o papel que nos toca vivir. E aparte, pois tamén lle preocuparemos por un tema, ou lle preguntaremos por un tema que a nos preocupa, e creo que os veciños tamén, que é a problemática
da seguridade cidadá e do tráfico urbano. Creo que a nadie se lle escapa, os que nos estén oindo, que é certo que a estrada nos últimos meses ou nos últimos anos se converteu nun auténtico caos circulatorio, graves problemas de aparcamento, coches xa non doble filas, senón en triple filas, non se respetan pasos de peón, non se respetan balas permanentes. Bueno, unha situación de pequeno oeste que se converteu a estrada, e no que queremos saber tamén cal é o papel da administración e que control está exercendo sobre o traballo da Policía Local e sobre a tramitación das expedientes que ten que tramitar a Policía Local. Preguntaremoslle tamén porque non é lógico que isto se convirta, como dixen antes, nun pequeno oeste, non? E, finalmente, outro dos temas importantes é que destaparemos tamén algunha que outra mentira, seguramente con bastante trascendencia, sobre o proxecto das aceras Bouzande, e seguramente os nosos ointes se levarán algunha sorpresa cando vexan que un expediente, como se xestionou ese expediente, donde hai informes firmados por responsables do Concello e por técnicos municipais, pois que directamente non din a verdade, e as sabendas, ademais, non? E esos informes sobre o que se sustentan a execución de determinadas obras, en este caso nas aceras de Bouzande, e, bueno, aportaremos a debida documentación para que os veciños sepan o modus operandi, non? Que goberno temos e como funcionan, e desde logo que talantes e que actitudes demostran no día a día para que todo o mundo sepa quen é quen, non? Que é importante. Pois mañá será un momento, lógicamente, de tamén falar de esa outra parte que é a do pleno, e xa para rematar que unhas declaracións que viñan tamén de salir neste caso o Departamento de Urbanismo do Concello da Estrada, falando da nova Lei do Solo de Galicia, creando unhas posibles expectativas de regularización ou legalización no rural. Parece que non é tanto así. Bueno, a verdade é que a min non me sentaron especialmente ben esas declaracións. Eu creo que hai un dos graves erros que eu lle achaco ao goberno municipal da Estrada foi haber manipulado unha información cando emitiron este bando, que por encima ainda siguen jactándose de haber emitido un bando engañoso, no cual se lle creou unha falsa expectativa a máis de 50 empresarios que solicitaron a legalización das súas naves por unha disposición transitoria que estaba a piques de caducar e que xusto se tramitaron no momento en que cambiou o goberno da Xunta de Galicia. Cando deixou de gobernar o bipartito na Xunta de Galicia, esos expedientes levaban 2 anos parados no Concello. 2 anos de goberno bipartito, e cando cambiou o goberno, ao mes seguinte de haber cambiado o goberno e entrar o Partido Popular, se remiten esos expedientes que estuveron parados 2 anos no Concello, porque ademais, tanto a Concelleira de Urbanismo como o propio alcalde me consta que se reuniron ca Dirección Xeral de Urbanismo e lle dixeron que esos expedientes non tiñan solución según os estaba xestionando o Concello. Eso é un pouco unha forma maquiavélica de entender a política, non? Eu creo que desde logo non se debe xogar cas ilusións e cas expectativas de nadie. En este caso, ahora, o goberno volve a cometer outro erro, non? Volve a intentar apropiarse dunha normativa que, curiosamente, eles non votaron a favor. A Lei do Solo, a modificación da Lei do Solo, creo que é un dos fitos máis importantes do que vai de legislatura no Parlamento de Galicia. Era unha demanda social importante que había para flexibilizar os criterios da Lei do Solo. O Partido Popular asumeu o seu compromiso electoral para poder facelo e, curiosamente, os señores socialistas non apoyaron esa modificación da Lei do Solo por excesivamente permisiva, porque permitía legalizar en exceso naves industriais, vivendas e explotacións agrarias. E por eso foi un dos grandes motivos, aparte do famoso Touriñán, polo que o Partido Socialista se posicionou ou non votou a favor da lei. E agora, curiosamente, son os propios socialistas os que se apropian desa lei para vender os seus logros en algo que non teñen nin arte nin parte. Eles son expertos en este tipo de bombas de fume e, desde logo, sí que son expertos, e iso é certo, e hai que reconocerlo, en apropiarse do que non é deles, non? E, por tanto, me sentaron mal, e eu creo que o goberno da Xunta de Galicia si tivo unha especial sensibilidade con este tema das naves industriais, e me consta, ademais, e así o estuvemos analizando na propia lei, na que eu tuve tamén algo de parte nesa elaboración, despois da reunión cos empresarios, de que vai haber ou hai disposicións transitorias específicas para poder legalizar naves industriais en suelo rústico, o cual é unha grandísima noticia, e esperemos que a lei entre en vigor, e a partir de aí iremos vendo sempre, a non ser que sean grandes zonas industriales, como poden ser o Alto da Cruz, que xa son zonas industriales bastante grandes, que esas se legalizarían prácticamente todas a través dun plan parcial, esas terían unha solución de legalidade, o cual é unha noticia excelente. As naves individuais ailladas, pois, caso a caso, tamén se abra a porta a súa posible legalización.
hai que tomar as cousas con cautela. Eu non sou, desde logo, tan frívolo como é o goberno municipal para decir as cousas e crear esas falsas expectativas, pero creo que estamos ante unha lei que nos vai a permitir encaixar moitos aspectos que hasta ahora eran difíciles de encaixar ca legislación actual. Pero bueno, dar outra nova, non sei se evidentemente terá o seu trámite, pero esa outra nova, a posibilidade do Alto da Cruz, os empresarios neste momento que están coas súas naves no Alto da Cruz, entre outras cousas, están xa encendendo unha vela para que esa lei sea exactamente ou permita esa legalización, posto que realmente non parecería en época de crise que se fosen a eliminar postos de traballo, naves e demais. E, sobre todo, bueno, pues a lei do solo de Galicia é unha lei que ten que conformar unha Galicia moderna, non unha Galicia do século XIX. E aparte que é un proceso moi habitual en Galicia. Os polígonos que se crean de forma espontánea en unhas zonas determinadas e acumulan unhas determinadas empresas. Na Estrada temos varios exemplos, non é só o Alto da Cruz, tamén na zona de Balboa e outras na zona de Berres tamén hai. Aí dáselle unha solución que aparte vai máis alá da solución pretendida inicialmente, porque sabedes que os ointes saben de que hai dous tipos de licencias nunha nave. Non hai a licencia de construcción, a licencia de poder edificar a nave, e depois está a licencia de actividade. Claro, encontrámonos moitas veces co problema de que a nave é legalizable, pero a actividade non se pode permitir en suelo rústico, está prohibida en suelo rústico esa actividade. Que conseguimos ca modificación da lei? Pois que ao poder desarrollar un plan parcial para legalizar ese conxunto de naves que se crearon de forma espontánea, vamos a poder legalizar tanto a construción como a actividade, porque van a deixar de ser suelo rústico e van a pasar a ser suelo industrial. Por lo tanto, todas as actividades que desarrollan se poden facer en ese tipo de suelos, o cual xa é unha noticia que eu creo que é extremadamente positiva. Claro, para que entendamos sería de unha maneira crear micropolígonos empresariais. De alguna maneira explicado perfectamente. Bueno, pois queda explicado e, por suposto, sobre todo, esa moi boa noticia para os empresarios. Señor López Campos, moitísimas gracias unha vez máis por achegarse ata a Estrada da Televisión. Estaremos pendientes, obviamente, do pleno que arestora está celebrándose e mañá teremos tempo de analizar polo miúdo que sucedeu e, por suposto, aínda o devir, o futuro inmediato da Estrada. Gracias e moi boas noites. Moitas gracias a todos vos. Boas noites. Arestora debeu xa rematar a homenaxe que se facía hoxe a estradense Betty Millarengo. Facíase precisamente unha doble homenaxe, por un lado unha misa e por outro lado unha exposición que xa queda aberta na sala de Caixanova. Concretamente, ás 8 da tarde facíase unha misa cantada en homenaxe a Betty Millarengo na igrexa de San Pallo Estradense. Entre outras personalidades asistía o vicepresidente da Deputación, José Juan Durán. Posteriormente, ás 8:30, tamén se inauguraba a mostra de Betty Millarengo na sala Caixanova da Estrada, que permanecerá aberta para que aquelas persoas que así o desexen poidan achegarse e tamén homenaxear coa súa presencia a escritora estradense. Unha pausa para a publicidade e volvemos de inmediato. O tempo e os números da sorte. O venres continuaremos baixo as condicións anticiclónicas, polo que o tempo non terá grandes variacións. Os ceos amosaranse pouco anubrados ou despexados con tan só algúns intervalos de nubes pouco significativas na mariña. As temperaturas mínimas manteránse estables e as máximas ascenderán de xeito lixeiro. Os ventos soprarán de compoñente leste, moderados no litoral norte, con refachos de fortes preto de Ortegal e fluxos en xeral no resto, con réxime de brisa nas rías baixas. A combinación gañadora do sorteo da Bonoloto de onte mércores é a formada polos números 7, 14, 25, 28, 40 e 44. Complementario o 24, reintegro o número 4. No cupón da 11, o número agraciado tamén no sorteo de onte mércores foi o 3566, 03566.
E antes da despedida, lembramos titulares. Demandas de vecinos que se vean afectados e unha vez estén finalizadas esas obras de reposición de servicios, inmediatamente despois, e eu estou convencido que será durante este ano 2010, pois se rematará ese último treito do enlace e podremos decir que a estrada estará comunicada cunha infraestructura como é pois, a infraestructura autovía o tramo de autopista Santiago-Galicia. De aí iremos vendo sempre, a non ser que sean grandes zonas industriales como pode ser o Alto da Cruz, que xa son zonas industriales bastante grandes, que xa se legalizarían prácticamente todas a través dun plan parcial, xa terían unha solución de legalidade, o cual é unha noticia excelente. As naves individuais ailladas, pois caso a caso tamén se abra a porta a súa posible legalización. Hai que tomar as cousas con cautela. O Concello da Estrada celebra pleno ordinario. Ten exactamente 5 puntos na orde do día. O máis importante, a aprobación do ditame da Comisión Informativa de Cultura relativa á moción do Partido Popular sobre o reintegro da documentación transferida a outras institucións e pertencente ao antigo Instituto da Estrada nas súas distintas denominacións. Homenaxe a Betty Millarengo. Organízase unha misa na igrexa de San Paio e posteriormente ábrese unha exposición na sala Caixa Nova. Se en cada momento importante da túa vida necesitas saber que non estás só, que hai alguén pensando en ti, na túa familia, no teu traballo, nas túas ilusións, no teu futuro. O que necesitas é estar seguro. Basicamente en ti. En Seguros San Martín preocupámonos por garantir a túa seguridade. Para sobrevivir. Seguros San Martín, a confianza nun seguro. E punto e final por hoxe, señores, este tempo de información, citos para mañá, mesmo sitio, mesma hora, aquí en Estrada Televisión, pero queremos hoxe rematar con a música que lles ofrecemos de un quinteto que ven de formarse, e o Carlos Barruso Quintet, o quinteto, posto que ata fai poquinho era un cuarteto, e con esa música queremos hoxe poñer punto e final a este tempo de información. Xa saben, por certo, que mañá na nosa página web poderán atopar estas e todas as noticias en estradatelevision.com, www.estradatelevision.com. Mais nada, saúdos e moi boas noites, que descansen.